O coche de punto comezará a funcionar en Pontevedra a partir do vindeiro luns 7 de outubro e o nome que dende o Concello dan a un servizo de transporte a demanda no que se emprega un taxi compartido por varias persoas con cobro individual. Está pensado para facilitar os traslados da veciñanza do rural ata o casco urbano. Isto foi un proxecto pioneiro. Nós non conocemos ningunha cidade ni ningún concello que teña un servizo destas características. Levou moitísimo tempo a súa tramitación, con problemas administrativos, con problemas tamén xurídicos, non? Ou legais. Aquí se consultou absolutamente a todo o mundo, desde o Consello Consultivo hasta catedráticos de Dereito Administrativo. Para poder empregar este coche de punto, os usuarios terán que facer a reserva do servizo o día anterior, antes das 8 da tarde. Funcionará de luns a venres, con horario de recollida de 7 a 10 da mañá e entre as 12 e as 14 horas pro regreso. Haberá 11 paradas habilitadas. Os centros de saúde Lérez, A Parda e Virxe Peregrina, Mollabao, Hospital Provincial, Montecelo, Xunta, Praza de Galicia, Mercado, estacións de trens e autobús e xulgados da Parda. Vaise recoller as persoas o máis cerca da casa posible. Habrá sitios en que se poida ir á casa porque quedan camiño e os sitios en que será o máis cerca da casa posible, pero vamos, este é un tema que se terá que ir artellando a medida que vayamos vendo como funciona o tema e as hipotéticas paradas por lugares, por concellos ou por concellos, por parroquias ou por lugares, non? A partir do seu inicio o vindeiro día 7, o coche de puntos será gratuito durante os vindeiros 3 meses. Despois a tarifa será de 2,15 € cada servizo pros usuarios, con bonificacións para diferentes segmentos da poboación. O Concello pola súa banda asume un custo fixo de 3,75 € por viaxe, ademais dun pago de 1,08 € por quilómetro percorrido. Pola posta en marcha, moitísima alegría, e vamos a ver como vai evolucionando o tema para ir meténdolle as correccións pertinentes de maneira que isto funcione. Estamos facendo un servicio pioneiro que resolve problemas que non resolve o transporte público. Para empregar o coche de punto é preciso inscribirse. As inscricións abren este venres 4 de outubro. Poden facelo na web cochedepunto.gal ou no teléfono 986 070 066.